Bueno, pues una oposición combativa, Fernando. Es decir, pensemos que está gobernando a Troika. Feijóo é a Troika. Feijóo non ten soberanía nin ten capacidade para decidir. Lle están impoñendo e el se deixa impoñer as medidas que entende, non? Angela Merkel e entenden os chamados mercados que se deben levar adiante. Es decir, é necesario restringir a prestación de desemprego como está pasando ou o subsidio de desemprego esa mísera cantidad de 426 euros. Pois o señor Feijóo di que sí. O señor Feijóo pechou a súa campaña electoral dicindo que había que pechar as políticas de recortes, que había que adentrarse nunha nova etapa de crecemento económico, polo tanto, de xeneración de emprego, e pechou con unha entrevista na que dicía, ten moita incidencia eso na nosa comarca, na nosa cidade, que non compartía e que lle parecía un erro a medida proposta por Rajoy de suprimir as pagas extras aos empleados e empregadas públicas do Nadal. Mesmo dicía que, ademais, esa medida iba a ter unhas consecuencias gravísimas no consumo, no pequeno comercio, pero, ademais, el destacaba que efectivamente, a etapa do Nadal era especialmente dura, era especialmente erróneo facelo aí. Bueno, pois eu o primeiro que lle pido ao señor Feijóo é que cumpla a súa promesa, é dicir, que deixe atrás as políticas de recortes. En segundo lugar, que centra a súa actuación política na xeración de emprego, porque é posible xerar emprego, o que pasa que hai que cambiar as políticas. Obviamente, non se pode priorizar o pago da débeda sobre todas as cousas, de ninguna maneira. E, en segundo lugar, que seña coherente, porque nesa entrevista que lle facían, el decía que non compartía a supresión da paga extra. El é un home moi importante, primeiro, importante porque é o presidente de Galicia, pero importante polo rol que xoga na estrutura orgánica do Partido Popular, polo tanto, que se rebele, que se rebele, que seña consciente da situación de pobreza que temos en Galicia e que non aplique esa medida no noso país, tan sinxelo como isto. Polo tanto, a oposición vai a ser nas formas contundente e no contido, como se pode se adiantar, evidentemente, eu me atrevo a decir que casi, non sei se explosivo, pero, sin dúbida, vamos a ir a debates profundos e de cala. Es decir, esa oposición que estaba dicindo estes días que quería o señor Feijóo, que nos pedía, non, aos homes e mulleres da Alternativa Galega de Esquerda, que fóramos, bueno, que volveramos ás sendas, non, do Parlamento, desa oposición morna, non se vai a dar. O señor Feijóo e o señor Rueda, non, apelan á Alternativa Galega de Esquerda xa nestes días pedíndonos que mudemos o modo de facer oposición porque saben realmente que a oposición vai a estar en nós. Téñeno clarísimo, é dicir, o discurso vai a ser como na campaña electoral, se vai a polarizar entre o Partido Popular, entre a Troika e a Alternativa Galega de Esquerda. Non vai a haber panos quentes polo camiño, Fernando, estou completamente segura. Bueno, y hablando de problemas concretos, ahora lo mencionabas, eliminación de la paga extra de Navidad. ¿Cómo cree que va a repercutir, pues, en estas fechas, precisamente en Navidad, por ejemplo, en el comercio local, ¿no? Pues de maneira dramática. Pensade a paga extra para todo o personal público que quero aproveitar, Fernando, para sinalar que levan perdendo nas súas retribucións un 30% das súas retribucións, é tremendo, pero segundo pensemos o impacto que xa está a ter a aplicación do IBE desa suba o 21%. Poño un exemplo, é dicir, os pañais da miña filla que tributaban o 4%, tributan o 21%, é dicir, cuestións elementais, é dicir, que son de primeira necesidade, están desplazando, non? De maneira importante os custos, elevando os custos en sentido xeral. Está tendo unha incidencia brutal nas rendas salariais. Pero imagínate, decir, se xa a xente está pasando fatal, o feito de non contar con unha paga extra que azuza o consumo normalmente, porque cando aproveitamos para pagar o seguro do fogar, para pagar o seguro do coche, para consumir en algunha medida, é dicir, compraremos máis ou menos, pero certamente é cando facemos agasallos, cando facemos algunhas non grandes cousas, pero é cando se fai. E nesta cidade, que, repito, sector público, pero Navantia, Navantia Fene, Navantia Ferrol, teñen, pola propia disposición normativa, tamén se ven privadas desa paga extra, a incidencia
coincidencia. A mí no me gusta ser agoreira, ¿no? Pero siento decir que va a ser dramática. Bueno, y hay que hablar, señor Díaz, de un acto o de una decisión que va a tener lugar el próximo miércoles. Hablo de esa huelga general. Para empezar, ¿qué seguimiento cree que puede tener esta huelga, ¿no? El próximo Creo miércoles. Que va a ser una huelga masiva, Fernando, sobre todo porque, por lo que decíamos, es decir, en sentido laboral, tivemos dúas reformas laborais que están demostrando que non solamente non sirven para xenerar emprego, sino que o que están facendo é desmantelar os escasos dereitos laborais que tiñamos, pero tamén as consecuencias que está a ter, xa entra en vigor unha parte da reforma das pensións. Feijóo e Rajoy mentiron, porque pensade que na reforma das pensións o Partido Popular votou en contra, pero agora están dicindo que van a levar adiante a aplicar esa reforma que ten, entre algunhas cuestións, exixen, amplían o período de vacatio de 15 anos para termos dereito a unha pensión a 25 anos. É dicir, vai a ter unhas consecuencias brutais. Pero non solamente iso, que en termos laborais se acaba de meter a tesoira a prestación de desemprego. É dicir, como é posible que en tempos de crise, de paros masivos, é dicir, de perto de 6 millóns de persoas que están no paro, que lle metamos a tesoira a prestación de desemprego, que se lle meta a tesoira ao subsidio de desemprego. É dicir, hai milleiros de razóns para ir a folga, os empregados públicos, o sector agrario, o sector lácteo. É dicir, como é posible que o sector gandeiro se lle obrigue a vender o leite a 28 céntimos, cando os custes de producción superan os 36 céntimos? É dicir, unha indecencia. Pero non solamente eso, creemos que ademais é unha folga de carácter cidadán, que é o que estamos traballando, porque están desmantelando, por unha banda, o estado de benestar, é dicir, a privatización que hai sobre a sanidade, a privatización e a privación que hai sobre dereitos básicos, pois o repago farmacéutico, o que ten que ver non con a eliminación da sanidade de certos sectores sociais, pero que pasa no ensino, o que pasa na xustiza. É dicir, eu creo que a xente do común tense que poñer en pé de folga nesta ocasión, é dicir, meditar moi moito e, sobre todo, reflexionar que nestes momentos de cambios sociais, de rupturas sociais, estamos nun momento revolucionario, sin lugar a dúbidas, polo que estamos vivindo, no que certamente están gañando unha minoría social, que nos están agredendo, non agredindo as maiorías sociais, a xente do común. Pero para dar ese cambio, non, digamos, de ruptura social, sempre se logrou na rúa, é dicir, movilizándonos e organizándonos. É dicir, os dereitos que temos ou que tiñamos a toda agora non caeron do ceo. Foron milleiros de homes e mulleres, en esta comarca sabemos ben do que falamos, que loitaron e combatiron para conseguilos. Nunca nos regalan nada, polo tanto, eu apelo nesta oportunidade que me dades a xente do común, a esas persoas que din, pero por que vamos a ir a unha folga? Pois porque nos temos a razón e temos que sermos capaces de conseguir na rúa no que non somos capaces de conseguir no Parlamento. Hai escaso tempo en Portugal demostrouse que era posible, é dicir, que tiveron que dar marcha atrás nas políticas que estaban levando adiante. Bueno, pois agora a forza temos nos e eu vou a traballar, serei piquete como a sempre e traballaremos os homes e mulleres da Alternativa de Galega de Esquerda para que a folga xeral seña un éxito. O futuro dos nosos fillos e das nosas fillas está hoxe no que está acontecendo neste país. A responsabilidade do que está a pasar é nosa. Os de arriba mandan e defenden as súas políticas, pero a responsabilidade é desas maiorías sociais que temos a oportunidade de cambiar o rumo da historia. Bueno, ya para finalizar hablamos de un sector del que hablaba usted también hace unos minutos, me estoy refiriendo al naval. ¿Confía en que en los próximos años pues se confirmen más acuerdos, más carga de trabajo, como por ejemplo parece que se ha confirmado ese acuerdo con Pemex? Bueno, primero, estamos en posicións moi complicadas, Fernando, porque o debate que temos sobre os orzamentos do Estado, por un exemplo, é dicir, non reflicten ninguna cantidade nin carga de traballo para o sector naval. O máis importante que temos, é dicir, por unha banda carga de traballo, pero por outra, como sabedes, esa infraestructura que precisamos, que é o dique flotante, e que ademais supón unha cantidade pequena para o que son os orzamentos do Estado, ou mesmo os orzamentos da Xunta de Galicia, tampouco está reflectida no documento político máis importante. Por tanto, eu
unha vez máis, non quero ser agoreira, pero témome que os designios da troika que representa Feijo e que representa Rajoy non pasan polo sector naval nestes intres. Teremos que loitar demasiado ou esta comarca vai ter que poñerse en pé de guerra para conseguir o que necesitamos, que é carga de traballo, pero repito tamén, a infraestructura que tanto se prometía en campaña electoral e que nunca se cumple. Tan da igual que goberne o Partido Socialista ou que goberne o Partido Popular, nunca se aplica definitivamente ou se define un sector que como naval nesta comarca, pero no conxunto de Galicia, é estratégico para nós, non? E ademais, sin moitas razóns, porque como ben sabedes, nestes intres estamos nun momento importantísimo de contratos no sector naval, é dicir, hai carga de traballo no conxunto de Europa e no conxunto do mundo, é dicir, o que hai que facer é liderar ese proceso para obter carga de traballo no que ten que ver, por exemplo, non? Non nos toca tanto de cerca a nós, pero, por exemplo, en Vigo, decir, un presidente como Feijó, que non foi quen na anterior legislatura de buscar un sistema alternativo ao tax list, pois é un fracaso auténtico, decir, ten que ter capacidade de liderar, igual que fixeron outros presidentes no conxunto de Europa, buscando fórmulas alternativas, non? E, ademais, como ben sabemos, na construcción do buque, o elemento económico fundamental é a súa financiación, é dicir, que hai que dar saída a eses elementos que está demandando a sociedade galega. Por lo tanto, eu, repito, non quero dar unha imaxe pesimista, creo que veñen tempos moito máis duros do que xa estamos a vivir, estamos ás portas dun novo rescate económico non para a cidadanía, senón para a banca, e falar de rescates é falar de máis paro, de máis pobreza, de máis desahucios, de máis dramas sociais. Non? Por lo tanto, frente a esas agresións, a forza reside en nos. Organicémonos e combatamos na rúa para derrocar estas políticas. Pues Yolanda Díaz, parlamentaria electa de Alternativa Galega de Esquerda, mucha suerte en su nueva etapa y gracias por haber estado aquí nuevamente. Gracias a vos, Fernando. Y a ustedes también, gracias por su atención. Nosotros nos vamos, ya volvemos el próximo día aquí en Espacio Abierto. Buenas tardes.